case que sen tempo para o descanso, dende o pasado Rally de Noia, os equipos habituais no Campeonato Galego de Rallys disputaban a segunda das citas desta temporada, o sempre complicado Rally do Cocido. 12 tramos e case que 117 km cronometrados para confirmarse o visto en Noia e a ter continuidade aquí. E así foi, só que dun xeito ben distinto. Logo do tramo espectáculo, o rally de verdade comezaba ben cedo na mañá do sábado. Moitos nervios entre os participantes, sobre todo coa escolla de neumáticos, nada sinxelo. Non chovía moito, pero as estradas estaban escorregadizas. E o de Xirón era un dos tramos máis complicados. Con todo, Iván Ares volvía a ter a carreira na súa man, superaba con habilidade as dificultades co seu potente Porsche e mantíñase no liderado, iso sí, coas diferenzas moi asustadas con respecto ao resto de equipos. Camaño estaba entre eles. Segundo clasificado ao remate da matinal, o do Ford Fiesta R5 mesmo marcaba un scratch. Sendo o outro dos mellores tempos para o madrileño Alberto Monarri. Terceiro clasificado provisional, o do Mitsubishi do equipo oficial viña a probar cara ao Rally de Ferrol, puntuable para o Campeonato de España. Me han sorprendido para bien, pues todo el mundo diciéndonos lo que patinaba, nos lo han recalcado mucho, cuidado con esa curva, con la otra y tal, y hemos pecado quizá un poquito de cautos el primer bucle. Nos vamos encontrando cómodos, sí es cierto de patina, pero bueno, nada que no nos esperásemos, se ensucian mucho, hay barro, pero la verdad es vamos cómodos. Complicada como para todos, lo que pasa es que yo no he arriesgado nada, he ido sin cometer ningún error y los tiempos están ahí. Yo estoy sorprendido también, pero bueno, de momento la victoria no pensamos en ella. Intentamos conservar el segundo posición y ya está. A verdad que non recordo un rally do Cocido tan complicado, está moi delicado, porque é mellor que chova moito que este así, non? As segundas pasadas sobre todo moi complicado, pero bueno, conseguimos manter o coche na carretera, que eso xa é moi complicado, a un bo ritmo, Iago ven apretando forte, así que hai que seguir concentrados. Do lado contrario, Alberto Meira, problemas de alimentación atrasaban o piloto de Vincios nunha matinal con pouca sorte. Era cuarto a case que un minuto do líder. Tiñamos problemas de alimentación, non sabíamos se era inyectores, cambiamos inyectores, bobinas, e ao final, pois, como xa nos pasara fai varios anos, deberonse fastidiar as bombas de gasolina e hasta que chegamos a asistencia despois dos 3 primeiros tramos, pois non pudemos solucionar. A loita polo rally, salvo unha catástrofe dos que están diante, vai ser moi difícil, vamos intentar atacar un pouquiño e ver onde estamos, e senón, pois, esperar a cana de pescar, como se suele decir, a ver que pasa. Do resto, Alberto Otero, bo coñecedor deste rally que mesmo gañou, completaba os 5 primeiros clasificados. O lucense Alberto López era sexto provisional. 10, izquierda 4 menos, acaba en ras, con izquierda 5, 30, izquierda 4 menos en puente a 3, y 10 derecha 5 más menos para ras 10, izquierda 4 larga 20. O local Álvaro Méndez sétimo, máis rápido do que tiene Iglesias. César González ou mesmo David González, décimo clasificado logo dunha mañá con problemas de embrague no seu Skoda Fabia S2000. Na asistencia de mediodía, a tensión era máxima neste equipo.
vos a contar un pouco todo o material que eu levo a un rally. Aquí teño a bolsa dos recoñecementos, nela levo sempre un botiquín, un plumier con moitísimo material. Son algo repugnante cos portaminas, sempre ten que ser un portaminas do 0,9, de grosor 0,9, casi 1 milímetro, porque a mina é dun tamaño bastante ancho, co cal o trazo é amplio, e sempre ten que ser 2B, que eso significa o blando da mina. Ten que ser moi blanda para que escriba moi oscuro, dunha cor moi oscura, e que sea fácil de borrar. Uns guantes, por si pinchas entrenando ou necesitas calquera avería mecánica, unha linterna, por si hai que entrenar de noite, ou incluso tes unha avería no coche pola noite entrenando. Isto, bueno, foi un regalo, son como unhas pastillas de celulosa que se botan na agua e convírtense nunha toallita húmeda, que son moi cómodas. Unha lámpara que suelo utilizar para os recoñecementos nocturnos, cando hai algún tramo de noite. O meu cuaderno que uso para as notas. Vedes que é un pouco diferente a unha libreta normal. Gústame que sea de 21 centímetros de ancho, como un folio normal, pero non me gusta que sea de 30. Suelo usalo, sempre os corto a 24,7. Se ti tes unha libreta de 30 ao collela, os botes dos coches suele flexar neste sentido moito. E esta, ao ser máis corta, flexa moito menos. E as follas que utilizo sempre son blancas, está claro, non me gustan rayadas nin cuadriculadas, e son de 90 gramos de espesor e mate. 90 gramos porque evitan que sean transparentes, o sea, que ves a nota da folla seguinte. E mate, ese é un truquillo para os tramos nocturnos. Cando ti vas co flexo, se é a folla é brillo, non mate, reflexa a luz. Bueno, o día da carreira, antiguamente, eu levaba unha bolsa así moi grande, e levaba todo isto metido na bolsa. Entón, claro, a ningún copiloto creo que nos gusta separarnos das nosas notas. Entón, cando había un regrupamiento a mediodía de certo tempo, marchábamos ca nosa bolsa cargados para non separarnos dela, e todo isto era un lastre. Se isto todo, dame igual deixalo no coche, e o que único que quero levarme é isto, para que vou cargar con todo. Entón dividín a miña bolsa das carreiras en dúas. Unha que deixo no coche, cas cousas que utilizo normalmente, pero que non necesito sacar, que non teño medo a perdelas, e outra cas que sí, que non me separo nunca delas. Na que deixo no coche sempre levo un manómetro de presión, e despois aquí levo estes destornillados pequenos, son todos diferentes. E estes son, bueno, para os relajes das suspensións. Dependendo, este, por exemplo, para unha Reiger, porque é plano, este para unha STC, que é hexagonal, outra linterna frontal, esta suelo usalo para os tramos nocturnos, porque se falla o flexo, esta sempre levo comigo. E incluso cando ti, por exemplo, nun tramo que empeza no medio do monte, que está moi oscuro, necesitas ver as presións do neumático, se non tes unha linterna imposible que vexas o manómetro, entonces é moi útil. E isto que vedes aquí, bueno, que vos pode chamar un poquinho a atención, isto aprendino a base de averías, entonces, bueno, este é un tapón dunha botella de agua sin máis, non é nada, entón dices, cousa rara levar isto. Pois si, é que os R5s, no colector de admisión, levan un tapón de goma, que se perde bastante normalmente. Se ese tapón se cae, o R5 pasa a traballar el solo a 4500 voltas, non baixa nunca, entón ti chegas a unha curva que queres reducir, pero ele está a 4500 voltas e empúxate. Entón, con este simple tapón, poñendo este tapón no burato, que se lle cae ese tapón, pones unha abrida, e se ha solventado o problema. E isto é o que sí que levo comigo a todas partes. Aquí vos vou enseñar, bueno, un planning do equipo, que isto sí que donde teño todos os horarios de todos, consumos que vai facer o coche, teño os reglajes do coche de todos os anos que corrín con el, vou apuntando todos os reglajes, a miña libreta das notas, vedes que son curioso, que me gustan as notas moi grandes. Isto aprendino cando corrín no 306 Kit Car, pero é moi rígido, entón é todo o rato a saltos, e cando as notas son moi pequenas parecía que nin as vía. Isto sempre o levo. Este é unha parte do anuario, que todo copiloto debería ler o anuario do campeonato que vai a correr. Este, por exemplo, é da Federación Gallega. E isto é unha curiosidade que, a verdad, que é super bonito. E deron cando corrín co R5 no Mundial. É un driver's book, bueno, un libro do piloto, vale? Este libro leva o piloto dentro do R5 e leva tamén, ten outro igual o ingeniero, do equipo que está na asistencia. Entón, cando eu teño un problema, chamo ao ingeniero, oye, o ingeniero dime, mira no seu libro e dime, pois mira, poste na página, por exemplo, na página 2, que vos fijades que é unha foto de todo o motor do R5, e dime, por exemplo, fíjate o número 26, vexo que indica aquí, pois é un tapón que está na admisión, pois que mira se está ese tapado, e segúrate tapado, se falta o tapón ou se está tapado. Un temporizador, que isto non é nada, que solo pasa asistencias, por o tempo que dura a asistencia, e despois levo tamén un pequeno botiquín con, bueno, sabedes, cando empecé levaba o mínimo, unha libreta para escribir as notas e un lápiz. Seguramente este ano aprenda algo novo e po ano que ven terei algunha cousiña máis na miña bolsa.
Protagonista no inicio da tarde, Alberto Meira saía por todas. Vamos, Torete. Venga, va, Vamos a dar 30. gas. 5, 4, 3, 2, 1. Vámonos. Izquierda 6 menos de en cruce, para Ras. Y por una derecha 7 en Ras. Más 20. En só 2 tramos daba conta de Monarri e Caamaño e subía ao segundo lugar da clasificación, a só 19 segundos de Ares, que erraba na monta de neumáticos para esta sección. O furibundo ataque de Meira non estivo exento de sustos. Para derecha 7, corta muy pronto. Abrimos 50 y muy tarde. Derecha 7. Derecha 7 menos que al principio larga. Salimos tapiciendo fondo. 100. Pero tamén de problemas. No tramo do Couto, unha avaría na caixa de velocidades deixaba o equipo fora da proba. Ares volvía a ter en Iago Caamaño o principal perseguidor. E o coruñés a Alberto Monarri como a súa maior preocupación, porque o madrileño aproveitaba o mellor estado dos tramos para subir o ritmo. 2 scratch finais e segundo lugar, terceiro na clasificación final logo de penalizar no último control horario. Nos hemos encontrado muy a gusto durante todo el día con el coche y contentos y sobre todo por este gran rally, que ya es un rally muy prestigioso aquí en este campeonato y muy complicado y con muchas ganas de que llegue Ferrol después de este resultado. Oye, ¿cómo has visto el nivel del campeonato gallego? Como te decía, enorme. Cuando te duermes un poquito te caen los segundos que no te lo esperas, lo complicado de los tramos, pero vamos, no solo en cabeza, ya todas las copas de promoción, los coches pequeños. O segundo lugar, Iago Caamaño daba por máis que bo este resultado. De momento, o do Fiesta é o único piloto que segue de cerca Iván Ares na clasificación xeral provisional do campeonato. Está impresionante, no me lo creo ni yo, la verdad. Empezar con este coche, porque el rally del año pasado fue probarse una cazadora y no mirarte al espejo, y ahora decir, bueno, pues vamos a correr todo el año con este coche y ya encontrarnos tan cómodos con él y ir ya en ritmo bueno, pues impresionante. E de novo, Iván Ares, no máis alto, segunda vitoria consecutiva e sólido liderado. O de Carral encamiña unha temporada na que con tramos máis favorables que no rally do Cocido podería non ter rivais. Non sabía que se aguantaba pola mañán, pola tarde nos podía beneficiar máis. Pasa que despois un erro de neumáticos, montamos agua, estaba seco e no kilómetro 3 xa perdía moitísimo o coche. Tuve que manterme na carretera como puiden, intentar perder o menos posible. E agora xa montamos neumáticos duros, moito máis cómodos, máis rápidos, controlando un pouco a situación. Xa salira no anuario nun artigo que está claro e que todo o mundo sabe, que en donde o pon e donde clarifica que os coches teñense que ateñer a súa propia regulamentación de donde procedan. Se a Federación Española varía a súa ficha de homologación destes vehículos, evidentemente nós temos o que facer, porque así está reflexado no acordo asambleario que se fixo. Pese a todo, volvo a decir, non é que sean descarga nosa, como a Federación Española o fixo tan moi enriba de final do campeonato e do inicio para non caixar prexuicio, decidimos esperar. Dimos un margen de proba debido a esa premura con que eles o fixeron e que chega o campeonato de Galicia a final de ano, si Dios quere, sin un claro vencedor a mitad de tempada. Penso que non son maneiras de facelo sin consultar cos pilotos nin nada, facelo porque sí. Poñen unha serie de argumentos que eu para nada comparto. Non vou estar na seguinte cita do galego o 100% que non vou estar no resto do campeonato galego. Rastro izquierda 5, pocos as, derecha 5. Coa mellora no estado dos tramos e a choiva ausente, a clasificación mudaba no resto de lugares, porque Alberto López causaba baixa moi preto de rematar o rally. Así, Javier Martínez Carracedo subía ata a quinta posición final, sendo mesmo máis rápido do que David González. Iago Silva tamén viraba a súa carreira, pasando a rematar sétimo e primeiro de clase. 5 menos no lugar, y
izquierda 5 más en ras, derecha 5, cruce, cortar, sucia, 50, izquierda 5 ras tuyo, frenamos muy fuerte, izquierda 2 menos, chocan árboles, derecha 3 menos, para izquierda 5 pronto, y frenamos suave, en izquierda 4 para derecha 2 menos pronto, frenamos suave aquí, izquierda 4 para derecha 2 menos pronto. Bo resultado para este piloto nun rally con moitos equipos punteiros e moi rápidos. Un deles, en dúbida, o máis espectacular pechaba o grupo dos 10 primeiros clasificados. Javier Ramos Grille volvía a facer das derrapaxes a súa seña de identidade. Iago Varela, polo demais, acadaba vitoria no Grupo N para vehículos de produción. Cuatro, 3, 2, 1, vamos, 15, rasante a fondo, 30, muy tarde, izquierda 3 ras, seguida, derecha 3 menos, mucho ras, 3 menos, mucho ras, para izquierda 3, menos, ojo, 3 menos, ojo. Con este coche fai 10 anos, eu penso que ganaría un rally sin moito problema, Pero claro, todo avanza e o único que non avanza son eu que estou estancado aí co R5. Nos meus inicios, como a maioría da xente que sempre che gusta este mundillo, e a mí o GT Turbo, sobre todo, gustoume sempre moito ir ver os rallies e a potencia que tiña, salindo das curvas. Marchei a traballar a Cataluña, comprei un de calle e unha vez que me vim para aquí, pois empecé a facer cousas, suspensión, o turbo un poquinho máis grande, carburación, metinlle barras, baquet e tal. E despois, bueno, pois dicíamos compañeros, agora podes un cortacorrientes e unha extinción e podes facer unha subida. E foi así, vía que moi malo non era, que estaba aí arriba, e entonces aí é cando realmente xa empezas a invertir. Teño moitos, a verdade que recordo vos moitos. O ano teño nun rally do Cocido, pois de estar segundo, a un segundo ou dous, me parece que era do Otero que iba liderando o rally, e a verdade, pois, ten moito mérito. Despois romperamos o turbo, me parece que foi, ou non sei, ou un problema mecánico, e quedamos fora de carreira. E despois o peor, para mí, foi o de Lalín, cando fai 3 anos, e non se me olvida máis, pois no rally do Cocido, pois no último tramo, era o último cruce, tirei freno de man e noto que o coche de atrás que se descolga moitísimo, como se romperá o amortiguador, unha cousa rara. E bueno, chegamos á meta, que estaba a meta nada, a 50 metros, e noto que pasaba algo atrás. E que a mesma pasamos aí polo medio dunha aldeiña que tiña así un badén, e xa noto que me cae a roda de atrás. Dixo, ostras, que pasa aquí? Máis adiante estaba tráfico, e me dixeron que casi non podía continuar, que lle puxera a roda, e eu sabía que non, que era imposible. Uno se cierra, 50, atención, frenar rasante derecha 3 menos, seguido de cruce, escuadra izquierda sucia, parado aquí, seguido, de izquierda 1, 5, derecha 1, 15. De especial, eu, cando empecé no ano 84 ou por aí, 82, empecé a ver rallies, e foi un coche que sempre me chamou moita atención pola aceleración que tiña. Pero vía tamén realmente que era unha trampa comparado ao bichado daquela aos 309. Izquierda 1, izquierda 1 e 15, izquierda 3 menos, izquierda 3 menos. Este coche corre máis da estabilidade que ten. Levo 16 anos correndo con el e o conozo perfectamente. Pero é moi difícil de levar. E son coches moi nerviosos que no momento que se largan non é como un Peugeot ou un Citroën que te avisa, non, é un coche que é radical. Os coches modernos están noutro nivel que non ten nada que ver este coche que ten 30 anos, entonces tens que mellorar moitísimas cousas, senón é imposible de estar á altura dele. Isto non hai cousa que aguante, os turbos cada poucas carreiras, turbo novo, a caracola do turbo igual, os colectores de escape cada 2 rallies, fundios. Agora meten tornillos de titanio, a ver se aguanta un pouco máis, constantemente estás seguido encima del, e se non mimas non acabas un rally. Dedicolle moitas horas ao coche,
despois o coche quero que vai afino para unha carreira, eu dou sempre o 100% porque entrenome tamén bastante, e entonces eu preparo-me moito antes de unha carreira, entonces eu, se vou a unha carreira, a miña mentalidade sempre é de ganar, non é de ser conformista de segundo ou terceiro, non. A miña mentalidade é de ganar un rally, pero bueno, nunca me duda que me encantaría correr con un coche moderno, para estar, para polo menos non tirarse tanto como me tiro con el e facer os tempos que faz con este, sabes, máis relajado. Hai de que lle sea un pouco infiel despois de tantos anos, non creo que, penso que me perdonaría o coche. E bueno, este deporte gustame, eu penso que hasta que me sinta competitivo e en forma, pois seguirei correndo, e máis que os patrocinadores che botan a mão, lógicamente, senón é imposible. Repasamos tamén o acontecido nas copas e comenzamos coa Top 10, onde a prematura baixa de Félix Macías por saída de estrada privaba a carreira do que podería ter sido unha fermosa loita con Alberto Otero. O de Melide non deixaba fuxir a oportunidade e asinaba a vitoria e o cuarto lugar na clasificación xeral do rally. Máis de 3 minutos de vantaxe foi a diferenza con César González ou Tino Iglesias, segundo e terceiro clasificados. Pola mañán tiñamos aí un pequeno problema de frenos e íbamos super incómodos co coche. Agora a tarde solucionámolos, estamos mellorando un pouco a suspensión tamén e agora nestes últimos tramos, bueno, en todo o bucle da tarde, ben, contentos. Vamos pouco a pouco poñendo o noso gusto e a ver de cara a temporada como se poñen as cousas. No volante da Federación Galega semellaba claro que logo do ritmo amosado en Noia, na casa, Álvaro Méndez e David Enríquez ian dar o mellor de sí. E a Bofeca así foi, cun ritmo infernal e moi xustos de rodas, o equipo local non só dominou nesta copa, senón que foi protagonista de destacados cronos na clasificación xeral. A temporada comeza moi ben para os galinenses. A verdade é que nos facía falta, levamos varios anos luchando por isto e, joder, agora acabamos 2 seguidas que xa non é moito. Do resto nesta copa, por fin Dani Castro lograba rematar o rally do cocido, así que daba por máis que bo o segundo lugar acadado. Terceiro foi o Citroën Saxo de Iván e Diego Vázquez. Pola súa banda, unha penalización decidía a vitoria no trofeo Pirelli AMF. Gonzalo Moure e Adrián Gil disputaron esta copa de principio a fin, con diferenzas que en calquera momento podían virar o resultado final. E así aconteceu porque, aínda que recibido un olor de multitudes no parque pechado, Gonzalo Moure cedía o primeiro lugar por só 4 segundos, logo da penalización de 10 segundos recibida. Adrián Gil faríase así coa vitoria. O Dakar sempre é especial, é o primeiro ano que corro nunha copa, bueno, este foi un fenómeno, salimos todo de maravilla, o coche maravilla, a asistencia, o mellor equipo do mundo. Bueno, fomos aguantando, fixenos correr aí un paisano, xa yo direi, fixenos correr ben. Con todo, ambos os dous foron equipos que rodaron a moi alto nivel, deixando o terceiro clasificado xa a máis de 2 minutos, que logo dos abandonos de Pablo Moledo e Cristian Lamas ia parar as mans de Diego González e Diego García, gañadores en Noia. Na Copa seguro por días un total de 17 equipos na liña de saída e 10 no remate da proba. No máis alto, Jorge Priegue e Francisco Maceiras, con máis de medio minuto de vantaxe fronte a Alejandro Rega. Terceiro foi Jonathan Varela. No rally do cocido estreaban a temporada o Seat Marbella da Copa Recalvi, con Juan Carlos Castro, máis coñecido como Piru, marcando ritmo e de que xeito. Piru rachaba así coa xeira de mala sorte que ven acompañando nas últimas probas que ten disputado. Estábamos esto, la verdad que estamos contentos, hai que dar as gracias a todos os amigos porque tuvemos unha semana moi dura de traballo, a verdad que vai para eles sobre todo. Mario Sá e Santiago Cancelo completaban podio nesta Copa de Vehículos modestos, pero moi divertidos de pilotar e de ver. O repaso das copas remata coa Historic Rallycar RMO Parts, na que houbo un único participante, o BMW de Alberto Fraguas.
da disputa do Rally do Cocido xa temos o campeonato totalmente lanzado. A seguinte proba será o segundo Rally Eurocidade, previsto para os días 13, 14 e 15 de maio.